A miña vocación xurde porque na miña área, que é a fisioterapia, aínda quedan moitas preguntas por resolver. Entón, eu quero aportar o meu pequeno grano de area a resolver ditas preguntas ou algunhas delas. Os meus referentes, en primer lugar, as miñas compañeiras de profesión, que gracias a elas involucreime na investigación, e tamén a nivel mundial a fisioterapeuta Jill Cook, que é unha gran referente que todas as nenas e mulleres deberíamos ter para abordar este mundo da investigación. As miñas liñas de investigación están relacionadas ca enfermidade de Parkinson e co envellecemento. Nós o que facemos é aplicar diferentes terapias físicas como exercicio en persoas con patoloxía parkinsoniana e tamén en persoas maiores para poder mellorar a súa calidade de vida e a súa funcionalidade. Eu teño a sorte de que na miña área hai moitas máis mulleres que homes. De feito, os 3 grupos de investigación da área de fisioterapia están liderados por mulleres, pero é verdad que isto non se cumple en todos os grupos de investigación, donde predominan realmente homes que dirixen grupos de investigación e tamén gran parte dos investigadores son homes.